Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E isto é un espazo para cuidar o corpo e activar a mente. Comezamos. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo, como sempre moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Hola, Buenos días. Pois hai que escoitar o corpo. Unha cousa que che moleste un pouquiño algo, facer un exercicio, un movimento tal, e outra cousa é que che doe. Si hai diferencia entre o dor e unha molestia, a veces non nos diferenciamos, pero a molestia pasa e o dor persiste. Ante a duda é mellor parar. Vas ao fisio ou estás 3 ou 4 días sin entrenar e despois xa volverás pouco a pouco, porque senón eso vai xe traer repercusións malas. Veña, imos comezar como sempre, con mobilidade articular, imos levar a cabeza a un ladiño e a outro. Movimentos suaves, controlados, arriba e abaixo. Pasamos agora a traballar aí os ombros. Dibuixamos círculos. Bueno, entón, que? Que de que? Que tal? Que pasou? Rapaces, Viño escoitando no coche. que viñes contando no coche? Non viño escoitando nada. Música, diría, non? Pois sí, efectivamente. Que faladeiros estades, Estaba pensando A ver, estaba pensando eu que antes dixo Anxo, vos credes na vida despois da morte, pero ahora Man na cintura. Non dixen eso. Dixen en que creíades, non a vida despois da morte. Si credes en algo, non credes en nada. É unha reencarnación. Buena reencarnación. Sí. Eu sí. queres saber en que creemos, pero tampouco queres saber en que creemos. No, dicime vos, eu creo na reencarnación teño bastante claro. A ver, e ti? Continúa, por favor. Cambiamos. E ti, Noemi? Eu creo que algo hai, dende logo, non sei o que, pero algo hai e somos enerxía e para algún lado iremos. Efectivamente, eu penso igual que a ti. Xuntamos pernas. Na vida pasou eso. Sempre é a primeira vez. E ti? Eu tamén penso eso, que a enerxía... Na vida pasou eso. No, sí. É que ser somos enerxía. A enerxía non se destruye, non? Sino que se transforma. Así que para algún sitio iremos. Cambiamos. E ti, Estrella? Eu coido que de algún sitio vimos, pasamos por aquí, marchamos a outro, non sei como lle chamar, pero que non se acaba. Aquí sí, isto é unha parada. Pois Non os sabes. cellos. Outro nivel, non? Estamos moi filosóficos hoxe. Estamos transcendentais de todo. O que pasa é que como non sabemos o que hai, porque Cambiamos. De feito, a xente que estuvo a borde da morte, pero a borde da morte, decir, Cambiamos de pé. morte hasta que os... Sí, como é? sí, morte Lle clínica. Morte Casi. clínica, gracias, que non me salía a palabra. A maioría din que sinten Hacia unha paz dentro. tan grande que non les importaría, que non hai dor, que todo é paz, que todo, que están felices. Digo, bueno, pois pues eso é morrer ni tan mal. Moi ben. Unha vez que rematamos a mobilidade articular, imos pasar ao quecemento. Para a clase de hoxe o que imos necesitar é o step. Así que collemos todo e comezamos. eu penso que estamos aquí de paso, vimos de non sei onde, pasamos por aquí un tempo e marchamos outra vez. Pois sí, puxémonos un pouquiño filosóficos e teolóxicos aquí e a falar. Por eso digo eu que o tempo que estamos aquí temos que disfrutalo, pasalo ben, non meternos con ninguén e facer ben sempre que se poida. Moi ben, unha vez que xa temos o step, imos comezar co quecemento, imos empezar aí cunha pequena marcha, 30 segundiños, activando o corpo, movendo brazos e pernas. Estás aumentando o ritmo. Rápido! Carai, está chegando a Lugo. Ai. Iso bo ritmo. Moi ben, agora imos aí soltando os brazos, boxeando un pouquiño, movendo a cintura. Seguimos aí.
con ese gancho. Soltamos brazos, cada un o seu estilo. Vale, e agora imos saltar aí a corda, 30 segundos. Aí movendo os pulsos, con enerxía, porque hoxe toca unha clase movidiña, vale? Fixemos outro día unha parecida. Ai, e casi Ai. morro. Pois esta é moi similar. Ai, que ben. Pois xa nos contar despois, a ver que sintes. Vale. Na marcha eu ia a Estrella aí correr, non iba marchando, iba correndo e dixen, esta debe estar chegando xa a Lugo, por lo menos vai por a muralla. Eu a marcha empecé con moita velocidade, despois xa fun a modo, claro, porque isto é como as pilas, empezas con moitas ganas e despois xa te vas acomodando. Veña, imos co primeiro exercicio, co step, imos traballar todo, tanto cardio como forza. Así que vai ser un poquinho hoxe máis de cardio que de forza, son 2 roldas, exercicios de 30 segundos de descanso. Así que veña, comezamos co primeiro exercicio que é subir e baixar, subimos ca perna dereita e na seguinte rolda ca perna esquerda, vale? Veña, preparados, listos, imos aló. Veña, isto para entrar un poquinho en calor. Iso é, subimos con perna dereita e baixamos con perna dereita. Aí, con enerxía. Vale, moi ben. Agora, o seguinte exercicio. Toco e toco, vale, un poquinho máis intenso, máis rápido. Preparados, listos, imos aló. Tocamos ca punta do pé e baixamos. Ritmo continuo, cada un o seu. Tres, 2, 1, vale. Veña, agora toca forza. Imos facer flexións. As mans ímolas colocar a altura dos ombreiros, como se fose unha táboa, vale? E ao baixar, levamos os cóbados preto das costelas. Non abrimos tanto. Aí, as mans un poquinho máis pechadas. Ui. Colocamos mans a altura dos ombreiros, estiramos o corpo. E aí, flexiono Ai, vi. e estendo. Imos 30 segundiños. Traballando un poquinho máis os tríceps. Se nos costa moito así, xoños o chan. Activamos ben o peito. Peito, ombreiros, tríceps. Estamos a traballar agora. Vale. Que pasou, 30 segundos xa en estaba flexión. pedindo papas, É demasiado, 30 segundos en flexións, chegalle, porque ainda estuve contando cantas facíamos e levaba 15 e xa ainda non había chegado os 30 segundos. Veña, agora colocamos pé dereito no step, o esquerdo fora, e o que facemos é paso lateral, sí? Veña, 30 segundinhos de cardio, imos aló. Pisamos fora. Veña, que nesta clase imos suar do lindo, Imos quemar calorías. Veña, con enerxía, ánimo, vai. Veña, ainda queda. Vamos empezando a clase. A serio? Vale. Relaxamos 10 segundiños. O seguinte exercicio no que imos facer é subir en V facendo agachamento, vale? Subo, agachando o cu e baixo.
Subo agachando o cu e baixo, dibuixando unha V. Sí? Veña, preparámonos. Listos, imos aló. Subimos ca perna dereita. Despois na seguinte rolda, perna esquerda. Agachando o cu. Aí, máis intenso na zona dos cuadríceps. Traballándose os glúteos, a perna. Tres, dos, vale, moi ben. O cardio sempre me resulta moi duro, porque ademais é que traballamos a todos os niveles. Metémoslle un pouco de forza tamén, senón non consigues terminar o exercicio. Veña, agora colocámonos diante do step e ímolo facer agora os fondos de tríceps cas pernas flexionadas. Sí? Pés separados a anchura das cadeiras, as mans aí a altura dos ombreiros sin que se abran moitos cóbados. O que facemos é flexión e extensión. Apoio o cu e subo. Veña, 30 segundiños. Estamos aquí traballando os tríceps. Tres, dos, vale. Ai, Moi ben, descansamos 10 segundiños. Ahora se vanse acordado de min. Ben, quédanos 2 exercicios de cardio e un de forza para acabar a primeira rolda, vale? Veña, imos aló. profe, por que non 2 de cardio e xa? Porque se non cobras a metade. Veña, imos aló. O que imos facer é subo e levo xonllo cara arriba, vale? Intercambiando unha e outra. Preparados, listos, imos aló, vai. Vale, moi ben. Veña, quédanos un minuto para acabar a primeira rolda e despois xa é a conta atrás. Agora, colocamos pé esquerdo encima e o que fago é golpear aí co xonllo dereito, sempre co mesmo, vale? Así, colocámonos en posición e imos aló, va, con enerxía. Aí, ven arriba. Ánimo, manteño o ritmo. Dos, vale. O exercicio de subir o xeonllo no step, Queima tamén do cociño bastante, parece que é unha atrapallada, que non faz nada. pero costa, porque además tira a perna que ergues e máis a que está pousada. Agora, quédanos a zancada. Estás pasado. De novo, coloco o pé esquerdo encima, estendo aí a perna un poquinho cara atrás e facemos zancada, levamos xeonllo cara ao chan. Preparados? Listos? Imos aló, vai. Traballo de forza, con o seu propio peso e ca axuda do step. Que axuda. Bueno, axuda. Fai no máis intenso. Empregando este, máis ben. Puf. Veña, aí. Maciña. Ánimo, Raquel. Vale. Pois a clase de hoxe era a morte. Ou moito cardio e moito subir e baixar e moita incomodidade co step.
Agora, xa comezamos ca conta atrás. Pensade que cada vez que fagamos un exercicio, imos restando tempo para acabar. Imos facer o de subir e baixar, pero ca perna esquerda, vale? Veña, con ánimo, con enerxía. Preparados, listos, imos aló. Veña, que con este exercicio recuperamos un pouquiño, Pensade que non estades sufrindo sós. Estamos Eso é todos verdade. os daqui e os da casa. Bueno, un sufrimento que se leva ben. Claro. Despois Sarna con descansas gusto e xa non está. pica. Eso é. É no momento que despois. Vale. Moi ben. Agora toca o de tocar, o sea, toco, vale? Como chamamos nós. Toco. Ai, Que pasou? Estás collendo aire? Veña, non nos detemos máis. Preparados, listos, imos aló. Vai. Vale, moi ben. Ay, Dios mío, ni que estuvieras dando a luz, Dios mío. Que exagerados. Veña, toca forza, toca flexións. Calquera diría que tes dúas nenas, pois parín en silencio. Non mo creo, non mo creo. Ben seguro que sí. Veña, agora, más debaixo dos ombreiros. Imos aló, forza, peito o chan. E arriba, aí. Non acaba máis isto ou que? 3, 2, 1, vale. Mima, que 30 segundos máis longos. Veña, que xa queda menos, xa queda menos. Agora, tócanos colocarnos de lado. O paso lateral. Colocamos pé dereito, o pé esquerdo fora. Estamos? Estamos. Ben, imos aló, vai. Intentamos non pisar a esteira. Iso é, bo ritmo, bo ritmo. Non paramos, seguimos. Vale, moi ben. Claro, porque a dilateral terá as pernas moi grandes, pero eu non as teño tan grandes que teño que pisar a esteira. Agora, subida en V, vale? Agachando o cu. Preparados, listos, imos aló. Vale, moi ben. Toca ahora os fondos de tríceps. Ai, Veña, ánimo. Que riquiños son. Veña, que tipo de estrella. Non te quixastes nada, Estás aí caladiña traballando, así me gusta. Ai, Fua. Mans no step, cómodos que non se abran, pernas flexionadas, collemos aire, exhalo. Levando o lombo cerca do step, apoio o cu e subo. Flexión e extensión de cómoda. Traballo específico de tríceps.
Poquinho máis. Vale. Moi ben, quedamos sentados, collemos aire 10 segundiños. 20. 20 non, 10. E o seguinte é subir e baixar levando o xonllo cara arriba, vale? Veña. Quedan os 2 exercicios de cardio. Vaya. Veña, vamos. Que foi iso? Ai, que 2 de boca. cardio e 1 de forza. E rematamos. Minuto e medio de traballo. Preparados, listos, imos aló. Elevamos ben esta perna. Ai, estou moída. Vale. Veña que non queda nada, non queda nada. Claro, Noemi miroume, eu mireina, xa nos entendimos e tuvamos que tirar a botella para perder aí polo menos 4 segundos. Sí, porque 10 segundos parecíanos como moi pouco, entón tirar a botella parecíanos unha solución que nos iba a dar aí un chisco máis de aire. Queda un intensiño xa para rematar e as zancadas, vale? Agora, piso ca perna dereita e ca esquerda seguido para arriba, vale? 30 segundos, non máis. Collo aire e comezo. Con enerxía, que non baixo o ritmo. Un poquinho máis. Vale. Veña que se nos quedan as zancadas. Todo o que se pode facer cun escalón, cun E este. desde logo que nos Verdade? inventamos Increíble. aquí. Veña, agora. Perna derecha adiante, se non me equivoco, a esquerda atrás, sí. Toma ya. 30 segundos de zancada e acabamos a clase. Baixamos e arriba. Acercamos xonllo ao chan. Xonllo de diante non sobrepasa a punta do pé en ningún momento. Epa. Vale. Moi ben. Xa estaba quimando as pernas, sí, señor. Aleluya. Estiramos, rápido. Arriba esos braciños, imos a un lado. Separo pernas. Cambio de lado, temos pouquiño de tempo para estirar. Ao centro, collo aire. Soltamos. Xuntamos máis, a un ladiño. Xa non vos pregunto que tal a clase porque xa sei. Moi ben, Cambiamos. moi movidinho. O que si vos digo é que aguantastes como campeón, sí señor. Ai, Grazas. O centro. Despaciño imos cara arriba. Flexiono unha perna, agarro e empeña. Estou suando, que queimamos bastantes calorías. Cambiamos. Xa para rematar, tríceps. Cambiamos de brazo. Moi ben, fantástico traballo xentiña. Moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño. Corpo e mente agradeceno. Eu son Edio, o vosso adestrador, e lembrade, mantedo o pulso activo. Si me gusta que non se diga, sí señor, non nos dicimos nada, aquí topa adiante sempre.